Ás 17 horas, ás 5 da tarde, exhibición de aeromodelismo no campo de fútbol da Bayuca. Así anunciaba esta mañá o Concelleiro de Cultura, Manuel Sanmartín Ovelleiro, unha celebración no Día das Letras Galegas e do Salmón este ano no campo da Bayuca de unha proba de aeromodelismo. Pois ben, así o decía e así arrancaba a polémica. Entre outras cousas, porque ese mesmo día xoga o Club Deportivo Estradense na Bayuca, un partido importantísimo e ademais co Cruceiro de Io. Non hai tempo de cambiar o partido e veremos como será compaxinada a situación. Saúdos, señores, moi boas noites. Ninguén mirou o calendario, no sí, en todo caso xa está servida unha vez máis a polémica nun día marcado tamén por un bo dato, e é que o paro baixou, ao menos este mes baixou en Galicia. Agora lles contamos detalles, pero como sempre será despois de recopilar en titulares os principais argumentos que nos ocupan nos vindeiros minutos de información aquí, na súa casa, en Estrada Televisión. O cartel do Salmón, do Día do Salmón, do 17 de maio, como ves, é unha gran escama de salmón auténtica, e despois está aí o programa. 7 horas, ás 5 da tarde, exhibición de aeromodelismo no campo de fútbol da Bayuca, e terminamos ás 7:30 cunha obra de teatro moi esperada aquí na Estrada, da compañía Contrabutaca, que dirixe Xosé Lueiro, e que utilización masiva por toda a población non é menos importante que, sobre todo, os menores pois utilicen estas tecnoloxías con total seguridade, porque sabemos todos os peligros que ten a rede. Por outro lado, a Estrada, que é un... O número de parados registrados nas oficinas de Galicia baixaba en 822 personas respecto ao mes pasado. Obradoiro de sexualidade femenina na Estrada. Quérome e realízase organizado polo Centro de Información ás Mulleres. Para mellorar a súa figura corporal, Zapatos Sano. O segredo de Sano. A tecnoloxía Dual Zone. Zona 2. Estimulador de potencia. Reduce os choques resultantes de camiñar ao mínimo. Alivia articulacións, vértebras e espiña dorsal. Non sudes máis. Para de torturarte. É fácil cos Zapatos Sano. Zapatos Sano. O seu entrenador de fitness para cada día. Sano para señoras e cabaleiros. Calzados a esquina. Distribuidor oficial de Zapatos Sano para Estrada e comarca.